Convocada pola Coordinadora Estatal, a manifestación do vindeiro mércores 16 de outubro en Madrid terá representación das comarcas do Barbanza e Noia. Serán en total unhas 130 persoas as que acudirán a esta movilización en defensa do sistema público de pensións. Para eles a situación apenas mudou nada, a pesar de levar máis dun ano con protestas na rúa, e os ataques ás pensións públicas son continuos. Entre outras cuestións, volven a incidir na necesidade de aumentar as pensións mínimas. En Galicia somos o 25% da población. Mais casi 700.000 personas perciben unha pensión, a maioría deles pensións paupérrimas, pensións baixas. Polo que un dos nosos puntos que vamos a reivindicar en Madrid é o aumento das pensións mínimas. Outro punto, como sempre reivindicamos, é que todas as pensións se adapten á subida ao coste da vida, o IPC. E outra tamén importante, e que tamén manifestamos sempre, é a estabilidade do sistema público de pensións. Dende as plataformas de pensionistas de Arousa Norte e tamén dende Noia fan un chamamento a participar nesta movilización multitudinaria que se prepara en Madrid, pois aínda quedan prazas vacantes nos 2 autobuses contratados para a viaxe. Encántame que estemos aquí todos xuntos e traballando unidos porque a maneira de que isto vai adiante é unirnos todos, cantos máis mellor. Os pensionistas quixeron tamén agradecer o apoio de numerosas empresas e casas comerciais, non así estamentos públicos, que colaboraron con eles para poder sufragar os gastos da viaxe. Tuvemos que recurrir á empresa privada. As entidades públicas en ningún momento lles importou a nosa situación nin lle importou o noso estado. Están a espaldas da realidade e, bueno, por parte deles ningún tipo de apoio. Por iso tuvemos que recurrir á empresa privada.